Ola a todos e a todos. Unha vez xa, sabemos crear cursos na aula virtual de Moodle, xa somos conscientes de como podemos, neste caso, posibilitar dúas formas de matriculación, mediante a matriculación manual e a automatriculación mediante clave ou contrasinal, e tamén a funcionalidade que teñen os grupos e os agrupamentos como distribuidores dos alumnos matriculados dentro do noso curso, e tamén de como distribuímos os contidos, os recursos e as tarefas para que as usen determinados grupos de alumnos. Ben, polo tanto, o que vamos a facer neste caso é abrir diferentes tipos de recursos que nos permitan asignalos a diferentes grupos. Para eso lembramos que teñamos que ter xa os nosos grupos configurados, de acordo? Grupo 1, grupo 2, grupo 3. Se vos fixades, xa matriculamos a un alumno en cada un dos dous primeiros grupos que nos permiten utilizalos como exemplo. Para facer isto, lembramos sempre en administración, usuarios, grupos. Ben, temos ademais os agrupamentos. Un agrupamento 1, un agrupamento 2, un agrupamento 3 e un agrupamento no que xa temos asignados grupos. Se vos fixades en grupo todos, xa temos asignados os grupos, e agora imos asignar os grupos, neste caso 1, 2 e 3 ao agrupamento 1, 2 e 3. Por lo tanto, asignamos, facemos o mismo co grupo 2 e finalmente co grupo 3. Por lo tanto, a través destes agrupamentos podo xestionar que os recursos ou tarefas se deriven a un determinado grupo do meu curso. A través dos agrupamentos podo facer que esa tarefa somente a vexe a traballo o grupo 1, o grupo 2, o grupo 3 ou todos, para o que non necesito nin siquiera agrupamento. Simplemente con non utilizar grupos, directamente todos poderían acceder a ese recurso. Ben, para levar a cabo este proceso temos que facer o seguinte. Primeiro, ir a editar a configuración do noso curso. Estaríamos na plantilla principal, editar configuración, que xa teño aquí aberta. En editar configuración, o que temos que poñer é en grupos separados, de maneira que cada grupo só poderá acceder aos contidos propios nos que está matriculado. Forzar modo grupo sí, e neste caso deixamos sin ningún agrupamento predeterminado, para que sea xenérico, e guardaríamos as modificacións. En automatriculación, lembrade, temos que neste apartado utilizar chaves de matriculación de grupo, darlle así. Por lo tanto, xa nin sequera sería necesario a chave de matriculación xeral. Chave podemos deixar como está, pero si te referencia chave de matriculación de grupo. Guardamos modificacións e continuamos. Por outro lado, os grupos, picamos sobre el e temos que asegurarnos que teñen unha chave. Por lo tanto, nos di chave de matriculación. Eu crearía esta chave, esta contrasinal, e polo tanto o alumnado que na miña aula virtual pertenza ao grupo do curso 1, neste caso lle asignaría esta contrasinal. Deste modo, cando se matriculen, eles irán directamente asignados a este grupo. O mesmo proceso o faríamos neste caso co grupo 2 e co grupo 3. En editar configuración lle poríamos unha clave. Ben, unha vez teño a miña configuración do curso preparada, o sistema de matriculación tamén listo e os grupos xa organizados, o que vamos a facer a continuación é
plantexar diferentes posibilidades de contidos cos que vamos a dotar a nosa aula virtual, recursos e tarefas, de maneira que podamos traballar con un grupo, con todos, segundo o que nos teñamos programado. O primeiro que temos que facer é activar a edición. Unha vez activamos a edición, xa teño listo o meu panel para poder, neste caso, utilizar diferentes recursos. O primeiro que vamos a facer é o tema, imos a cambiar e vamos a poñer, pois, unidade 1, por exemplo, o relevo. Como non me pide, non me obriga a facer descripción, simplemente gardo. Unha vez teño a unidade, vou engadir actividades. Neste caso, ímolo facer a través dunha actividade. E vamos a chamar tarefa 1. Aquí me pide descripción, polo tanto, o que podo facer é describir as características desa tarefa, en que consiste, explicar a tarefa. Describimos a tarefa, a que podo engadir imaxes, vídeos e outros recursos. Lembrade que para engadir vídeos utilizamos os códigos HTML. Outros recursos nos permiten tamén utilizar códigos HTML, ou incluso poderíamos simplemente enlazar. Pegaríamos o enlace de maneira que, picando sobre este enlace, nos permitiría acceder a unha nova páxina con recursos que permitan completar a nosa actividade. Temos a tarefa 1 xa preparada, a temos descrita, xa temos secuenciada a periodicidade da mesma, os tipos de entrega, se queremos ficheiros, se queremos texto en liña, se incluso queremos destinala para traballar con portafolio de Agueiro, que é unha tamén posibilidade, especialmente cando facemos traballos colaborativos. Teríamos a cualificación, é dicir, unha vez xa temos todo configurado, cualificación por defecto, nos den 100%, unha vez temos configurado, iríamos a configuración común de módulo. E aquí o que vemos é que o grupo xa está separados, porque o establecimos xa no curso. Por lo tanto, ahora queremos definir a que agrupamento vamos a destinar esta tarefa. Neste caso, ao grupo todos. Por lo tanto, todos os alumnos matriculados nos diferentes grupos poderán acceder a esta tarefa. Guardamos e continuamos. Eu agora vou editar, vou a crear unha nova tarefa, neste caso unha conversa, que vai a ser o relevo de Galicia. Podería explicar en que consiste a conversa, simplemente, pois, se non, copio e pego. E agora iríamos a configuración común de módulo. Novamente, eu tería que poñer a que grupo lle quero dedicar isto, neste caso, grupo 1, disponible só para membros do grupo. Polo tanto, como eu quero que só sexa o grupo 1, teño que poñer que só este disponible para membros deste grupo. No caso anterior, que vamos a repetir, non era preciso porque xa queríamos referilo a todos os participantes. Guardamos. E listo. Por lo tanto, a esta conversa só poderán acceder os alumnos que pertenzan ao grupo 1, a este agrupamento, mentres que a tarefa 1 está aberta para o agrupamento no que están todos, o agrupamento todos que pertence
no que está primeiro o grupo 1, o grupo 2 e o grupo 3. Agora vamos a comprobar. Si vamos a grupos, en agrupamentos, vemos como grupo todos, no que temos incluído o grupo 1, grupo 2 e o grupo 3, teñen asignada unha actividade. Vemos que ademais o grupo 1 teñen asignada unha actividade que o resto de agrupamentos non teñen. Por lo tanto, estamos dicindo que é unha actividade específica solamente para este agrupamento, que neste caso sería o grupo 1, que pertence ao grupo curso 1. Como dicíamos, o mesmo poderíamos facer con calquera recurso que queramos ubicar pois na unidade que estemos publicando, neste caso traballando na aula virtual, e polo tanto a partir dela poderíamos neste caso utilizarlo. Poderíamos facelo tamén cunha páxina web, cunha URL, cun ficheiro ou cun contido específico, de acordo? É dicir, simplemente o que teríamos que facer é restringir esa posibilidade de grupos. Nada máis, isto é todo, e espero que nos sirva para seguir, pois dotando de recursos a nosa maneira e permitir agilizar a forma de organizar e distribuir tanto os grupos como os recursos cos que traballamos cos determinados grupos, tanto tarefas como outro tipo de recursos. Aquí o deixamos. Un saúdo, chao.